Todo un ano de traballo ten a súa recompensa e os escolares da comarca comezan a recibir os seus froitos. Que yo digan senón aos pequenos da Escola Infantil de Boiro Santa María do Castro que pasaron unha estupenda xornada falando sobre o verán. Ir á a playa, e bañarme, tirarme desde as pedras, desde o muelle, Eu ir á playa, e quedar cos meus amigos, ir ás festas. Pois bañarme, quedar con uns amigos de Murcia... Ir á playa e quedar cos amigos preséntase como o mellor plan para os nenos da comarca. Os que disfrutarán das longas vacacións de verán presumían esta mañá dos seus resultados académicos. Un tema de sobresaliente, inglés notable, eh, religión, bueno, nativa notable. Tamén é certo que todo bo remata. En este caso, o curso académico 2015-2016 comezará en infantil e primaria o vindeiro día 10 de setembro. No caso de educación secundaria obrigatoria, bacharelato e formación profesional, as clases comezarán o día 15 de setembro.